a todos os medios que estades aquí e un ano máis, despois de 10 edicións, ou esta é a 10ª Silfest, un ano máis aquí neste entorno do río Sil, no mes de xullo, a principios de xullo. Que podemos decir do Silfest? Que non se leve dito xa. Agradecer, dende logo, a organización que siga apostando aquí por este espacio, polo barco, e o barco, pois, encantado de colaborar. Evidentemente, Turismo da Xunta, Turismo de Galicia, aquí Xosé Manuel Merelles, a Diputación tamén, neste caso está a Chemi, está o alcalde de San Xoán de Río, que non pode estar Mari Carmen, e darlle as gracias a todo o mundo, e que é un luxo para o barco pois contar con un festival deste calibre. É un festival que trae creo que alrededor de 20 actuacións ou cerca, ou por aí, ou artistas, que en 3 días pois, nos van a deleitar, van a facer que o barco sexa o centro neurálxico a nivel musical daqui, sobre, polo menos de Galicia, eu entendo, e do norte de España probablemente. E pola miña parte, pois nada máis, agradecer outra vez toda de parte do Concello, pois toda este volcado que fan, como se volcan a organización co Silfest.